Bar se reducir 100.000 euros en productos de laboratorio que son los que se fan las analíticas de la toxina. Por lo tanto, hay reducción en los elementos que sirven para detectar esta cuestión. Y parece ser que para Wintermar y para Consellería, las algas no trabajan los fines de semana y por eso pechamos los fines de semana y no hacemos las analíticas que permiten con anticipación pechar los polígonos sin que la gente salga a trabajar. Pero mire, usted fala que hay requisitos del 35% de pérdidas para acabar ayudas. ¿Ten efecto algún estudio para comprobar si eso es así? Porque ustedes saben que en este año se son moitos os días de peche destes dous tipos de explotacións. E, por tanto, deberían de estar traballando xa para coñecer cal é a cantidad exacta de reducción de ingresos e, por tanto, si é necesario acudir a eses requisitos ou non. Pero sí que me gustaría que, cando menos ustedes, tivesen encima da mesa actuacións extraordinarias ante situacións extraordinarias como usted reconhece cando se dai unha barea vermella que afecta tamén o marisco infaunal. E sí que hai unha cosa que é por primeira vez extraordinaria. É a primeira vez que unha pregunta ao goberno se convirte nunha resposta á oposición que fai unha pregunta ao goberno. E di o señor Balseiro que non politicemos un fenómeno natural que está acusado. A alternativa galega de adiestrar as algas para que cheguen as rías galegas. Ese é o seu concepto de politizar. Mire, aquí é onde se teñen que discutir as situacións. E non só que discutimos é que non hai compromiso da Consellería para habilitar os mecanismos suficientes para anticipar estes episodios. Fíxense vostedes que hai un mecanismo que é eficaz, que se está utilizando no delta do Ebro, que se utiliza en Chile, que se utiliza en Italia e que aquí non temos as narices de invertir en algo que se debería para forrar cartos os nosos mesilloeiros e as nosas mariscadoras. Pero aquí non queremos, porque os cartos son para os de sempre e non para as mariscadoras.